Dependente 2, 4, 6... Moi buenas, doutor Bellino. Hombre, señor Isardo, non sale de aquí tamén, home, va, por Dios. De momento a salud non me acompaña nada. Bueno, pois, xéntese e peche yeso. Fa o favor, peche. Gracias, home. Bueno, pois dígame entonces, a ver, que lle pasa logo, home, a ver, conteme. A garganta, home. A garganta levo 2 días. Dolor de garganta. Fun coas vacas alá para o monte da Penela, iba frío. E debeu agarrar un frío a garganta, non dou nin enviado a saliva. Bueno, pois non se preocupe que eso non lle va a ser nada, home. Vamos a ver. Vou botar un vistazo aí, a ver como anda esa boquiña. Vamos a ver. A ver. Abra unha boquiña, sí. Ah! Home, tampouco abra tanto que non fai falta, home. Pero terá que me mirar que teño dentro. Sí, pero eu quedo fora, que eu non vou entrar. Así que non escusa abrir tanto. Bueno. A ver, abra a boquiña, veña. Bota a lengua fora, saque para fora. Ponde a boto, po chao. Que saca a lengua que me enseña, home. Sacar non a podo sacar, que está enganchada atrás. A ver, bota a lengua fora, home, veña. Ahora diga A. Ah. Oh, Dios. Dios mío, señor Risardo. Que ten? Ten unha halitosis que tumba un cabalo. Torno non teño, doi máis garganta, pero torno non teño. Non digo tor, digo halitosis. Carallo é eso. Que lle cheiro aliento, home, que lle cheiro aliento. Pode ser. Claro, pero eso tamén hai que mirar de lavar os dentiños algo máis que non lle pasa nada por lavalos, Bueno, chaparrachá, que lle lavar, son postizos, estes non se pican. E se pican é o mesmo. Faja como queira, a boca é súa, eso é problema dos tíos. Bueno, vamos ao choio. A ver, vamos por pasos. Abra a boca, bota a lengua e diga A. Ah. Moi ben, a ver, vamos a ver. Uf, Dios mío, oi la vi. Sí, esto... Timos aí unha inflamación que... Esto había que... Mira... É que fai, ó? Pecha a boca, home, que andaba a trajar unha mosca, va, por Dios. Hostia. Pero me está antes de pechar a boca, animaliña. Pero díjamo, que non temos todos os estudios como ten usted. La vida, que paciencia me compra a mí para aguantar esto. Brillaba. Mire, como lle iba dicindo, ten as anginas inflamadas, home, pero tamén eso había que vir antes, deixou no pasar, e agora... Home... Era como idea de vir onte, home, pero tumo que levar unha vaca ao boi. Eu non poden vir, home. Pero primeiro será usted antes que a vaca. O da vaca tamén non podía facer outro calquera, eu que sei, seu fillo. O da vaca ten que facer o boi. Xa sei que ten que facer o boi, home, xa sei que ten que facer o boi. Eu refiero-me a levala, non a... A levala sí, home, a levala sí, pero a vaca está acostumbrada comigo. E os meus fillos nos conoce porque ven as poucas, a cadra vai nos cornar. Elas son mansas, pero ao mesmo tempo son animales, están sin bautizar, non sabes? Animales hai moitos. Bueno, igual, deixemos o da vaca e volvamos ao da garganta, que é máis importante. É que di que teño logo as angilas dilatadas. Non, home, non. Usted o que ten é as anginas, inflamadas. E eso é grave, logo. Non se preocupe que eso non pasa nada. Mire, voulle mandar un xarabe e aparte voulle mandar tamén uns supositorios para... Cá! O supositorio non atento demo, Supositorio nos quero. Acordes o que pasou a última vez. Supositorios de ellos outros. Pasou porque usted é un cabestro, home. A quen se lle ocurre tomar os supositorios como se foran pastillas, home? Bueno, porque usted non explica ben. Non explica ben. Dime outra cousa, aunque sean indicios, pero os supositorios, a mí non me de supositorios, de ellos outros. É igual, inyeccións logo, mándolle inyeccións. Mire, esta vai ir moi ben, Este desinchol 400. Bueno. Isto vai ir aí nuns días, está usted maravilla, xa verá. Ese é o que compran. Xame, sí. Usted non se preocupe, mire, isto vai unha caixiña de 24. Isto hai que poñer unha inyección cada 12 horas. Ponme unha a mañá e a outra a noite, miro. Pero eso sí, durante 12 días hai que poñelas todas, senón non fai nada. Carallo, vai-me poñer Hernadios como un colador. Bueno, eso que non é para tanto, non é para tanto. Tome, lleva a receta. Fago o que lle digo, e nunhos días está usted novo. Bueno, novo sí, se non foran os anos que están alá. Pero peso non teño cura. E mira unha cousiña, Dígame. Debollalo como é o conto. Mire, hoxe non lle vou cobrar nada polo consulta. Home, xa eran horas que tuveron detalle comigo, que son o mellor cliente que ten, carallo. Xa eran horas, home. Eso sí, teño que lle cobrar 10 euros por poñer as inyeccións. Xa estamos. Home, non estou aquí para mirar para aire. Bueno, home, 10 euros por poñelas todas tamén caro non é, home. Non, pasa que son 10 euros por poñer cada unha. Carallo, 10 euros por cada unha, home, pero...
Onde me sale a min a broma así logo? Bueno, ten boa paja, home. Ten boa paja, ten. A broma soñe- Canto me sale a broma? 24 por... 240 euros tampouco é tanta cousa. 240 euros. Bueno, non se Te queixa, está non tolo, se me queixa. saque de aí. Non se queixa. Chamas por a miña muller, que tamén lle pon as dos porcos, e esta hora ainda non morreu ningún carallo. Home, Pois que lle veña, poña. home, por aí, Se non home. chamo ao veterinario que lle veña a poñer, home. Bueno, Venga, home, hombre, 200 ya, todos los días igual.